A continuación, imos proceder ao sorteo das prazas para os campamentos do Aquarium Finisterrae do ano 2022. Sacaremos unha bola para cada unha das 5 quendas que ten estes campamentos. Comezamos coa primeira quenda. O número é 81. A continuación, sorteamos a segunda quenda. O número é o 9. Sorteamos agora o número da terceira quenda. O número é o 76. Sorteamos agora a cuarta quenda. O número é o 1. Sorteamos por último a quinta quenda. O número é o 48.